íbamos á escuela a Borgoira, de Torroña a Borgoira a andar, e moitas veces descalzos. Marchei con 12 anos a Lalín, a un pueblo que chaman Campo Marzo, para unha telleira. O sea, cos dentes da mama ainda. Eu era fillo de solteira, verdad? Miña nai traballábamos, hombre, de rapaces traballábamos, íbamos á escola e despois o feito, a brote ou eso, verdad? Porque eu tiña 14 anos e xa andaba a traballar no monte. Aos 6 anos, como había escola ali ao lado, pois eu xa iba para a escola. Era o noso entretenimento ir para a escola e xogar ali todos os rapazes e eu non tiña edad, pero a min collíanme. Era pequena e iba a levar as vacas á mariña á mañán. E meus irmáns iban á escuela e eu iba á tarde porque eu, como era muller, pois non podía ir todo o día á escuela. Meus irmáns sí. Entonces, eu levar as vacas á mariña á mañán e logo despois iba á escuela á tarde. Era así a vida. Tiña a abuela que vivía aquí arriba, tiña unha perna enllajada daqui para baixo. Eu ainda era unha chavalita, curaba ya eu, non tiña seguro, nin tiña pá. Comíamos o que daban as veias, pan de millo, cocíamos un forno de pan para 8 días. Cando viña un tempo así como agora que chovía a semana inteira, non podíamos ir á leña para cantar o forno, para cocer o pan. Foi así, claro. Eu acórdame de ir ao mellor un día na semana á escola. Mas nada, tiña que ir coas vacas ao broto monte ou así a traballar. E por iso non nos mandaban, non obligaban a ir á escola. A escola a Riña, naquele barrio da Riña. Sabeis de onde é Riña? A raíña do sol, onde sale o sol aí arriba. Íbamos ali. Nestos 7 anos aquí non se iba á escuela antiguamente. Os 7 anos de 7 hasta os 14, e eso, nada máis. Y nosotros éramos pequeños, pero después fuimos a la escuela y cuando empezó la escuela íbamos a la Riña, a una que está en ruinas. Me acuerdo, pasábamos por el pueblo de la Riña. Unha casa que hai que ten unha placa arriba, ali era a escola onde fui. Rapazes e raparigas, todo íbamos, todo incluído. E un maestro solo, tiña unha vara encima da mesa. E aquel home solo, o maestro el solo, tiñamos un silabario na mesa. E para ler, tiñamos como soldados en fila. E lía eu dou-lhe a aquel, outro daba-lhe ao outro, para lermos todos no silabario. Só había un. E a libreta dábanos ao ayuntamiento. Senón non... Tiñamos unha pizarra, rompíase e despois levábamos así un cachiño para escribir nada. Nada, íbamos á escuela á tarde, íbamos cantar, rezar e bordar e facía xixos, pero de escuela pouco. Eu aprendi un pouco da escuela. Eu fui a Oia onde están os tanques de agua do colegio agora, arriba. Eu que sei, iría hasta os 10 ou 11 anos, porque despois andábamos a traballar o que había que traballar. Necesario supeno sempre porque eu levei contabilidade da nosa casa e nunca me engañei con nada, aunque contara cos dedos, pero non me fallaban nunca. Eu acórdame cando era pequena, mamá atendía a tienda, e máis papá, collían o leite, a mañán e máis á noite, iban as leiteiras a levar o leite á nosa casa. Eu acórdome que nesta casa, cando eu era pequeno, pois había viñas, e incluso vendíase viño aquí aos veciños acuartillados, viños así, botelliñas de viño. Traballábase moitas fincas e todo iso, e vendíase millo tamén. Levábase, teníamos unha vaquiña, o que había, porque como éramos pobriños, eu pasei moita fama de Dios, fui un descalzo ao monte, ao toxo. Para facer o caldo era cocer 4 feixóns ali, un chusquiño así de touciño que hasta nin os porcos nos gordaban, porque debía xe dar mal de comer, e chamaban o caldo. E facer a pata do caldo con toxiños do monte, que leña, era miseria en todo. Co millo. Era a única ventaja que había na casa.
se vían ás cantinas ao millo. Sabía que iría as mulleres ao mercado, iban cargadas, cos burros cargados con millo, a galiña que había para comer levábanas, era todo eso. Iban a libreta, a apuntar. Había unhas libretas que tiñan unhas columnas así de arriba abaixo. E cando viñan os homes da tilleira, iban a pagar. Pois decían, molla sopa, alrededor do arquidal. O burro vai na tilleira cando veña de pagar. Eu a escola... Me parece que de 8 anos empecé a ir á escola, ou 9, hasta os 14. Saíbamos á escola e levaba 4 ou 5 rapaces na bicicleta daquela. Uns na barra, outros de Marillar, outros... Sí. Nosotros, a mí me acuerdo de ser pequeña también, e íbamos por la mañana a mirar los que llevaban para el cementerio ese que había aí pegado a la Casa de la Cultural. Cando éramos rapazes, poíamos unhas pedras facendo as porterías e xogábamos o fútbol na cartera e pasaba un coche no día, mellor daquela, se pasaba. Despois hubo uns camións que viñan a buscar madeira aquí ao bosque, andaban a carbón ou a leña. Íbamos detrás deles, corríamos nós máis que os camións aqueles. Ahí jugábamos enfrente, en una eira que había, donde las malladoras esas que iban el trigo, a mallar el centeno y el trigo y eso. Pues ese día para nosotros era un día de fiesta. Allí gozábamos, viendo cómo trabajaban las máquinas. Sí, era estupendo. Una vez, un día en la ergedora, le llevó a uno un dedo, un pedazo así de un dedo, que eran los de 30 que vivían allí. Que facíamos antes, non había outra bicicleta, fútbol e natación tamén. Eu nadaba ben, eu salía, salvé a 2 de afogarse. Xogábamos con balóns destes antigos que nos mandaba era moi amigo do meu pai, o presidente do Celta de Vigo, tal don Faustino Álvarez, que era de Gondomar. Mandábanos os balóns usados. Era con que xogábamos, eran aínda aqueles antigos, cando se mollaba aquilo eran pesadísimos. Pero pasábamoslo ben, así daquela maneira. Foi o único que antes por encima do muro do convento, sí. Uno que dá un récord aí que hai 60 e tantos anos, Despois da escola, pois, empezamos a traballar no campo, coa nai, claro, que o pai non tiña iso, verdad? E despois incluso tamén fun ao traballo do monte. Pero cando éramos pequeniños, con 10 anos ou 12, tiñamos que ir coas vacas, tiñamos que ir sachar o millo, e iba o meu irmán, que era maior que a min, e máis o outro máis pequeno, íbamos 3. E el marcábanos a veiga do millo, cada un trozo. Marcábanos un trozo. E a ver quen chegaba primeiro á punta. Bueno, o millo e os freixóns marchaban todos. O que quedaba era a erva. A erva quedaba toda. E así, e a carrexar leña e todo iso. A traballar xa desde con 12 anos, E a escola casi nada. Daquela bebías do campo. E agora non se traballa ni unha vez sequera, pero daquela non había un palmo de terra sen traballar. Era do que bebías, pan e caldo, e era a comida máis abundante que había. Pero antes eran unhas casiñas pequeniñas, sin agua, sin luz. Eu da nosa casa acórdome luz, pero unha bombilliña pequeniña. Dábache solamente aí no chan, así. A luz que a primeira que veio eléctrica, era fija, non había contadores, era fija, mas había, como chamaban, promotada. Tiñas unha sola, aquí, por exemplo, na cociña. E esa era a que alumbraba.
se que ibas á sala ou ibas a outro sitio, xa non tiña luz, non sabes? E despois puxeron dúas, chamabanlle por motadas, se aprendías aquí, apagabas ali, se aprendabas ali, apagabas aquí, non? Só non miraba unha. Pois nos pasábamos. O que nos pasamos non nos pasan agora, polo pinajo. Un chisco de luz. Non mirabas nada. Ibas ás cortes coas vacas e todo, ás escuras, con candil. Usábanse uns candiles, quieta aí. Con carburo. Gastábase carburo. E puñen unha torcida, e con aquilo ibas ás cortes e andabas a mañar os bichos. Na casa non tiñas nada, non tiñas agua, non tiñas baño, non tiñas nada. Tiñas unha lareira de pedra, unha pedra aí, e despois un tripio con 4 patiñas, e un couso así, aí puñalo lá encima, había un pequeniño para as liñas pequenas, e había un grande para as grandes. E metía a leña debaixo nunha pedra, e tiñas o forno para o pan, para cocer, e todo iso. Pero non nada, nin había nevera, non había nada. Para dicir a verdad, non había nada. A casiña, e a lareira, a cociña que... Ai, esa cociña onde tivera un fallado, e tivera... Pero nada, así, só as tellas, cando chovía. Igual che caían, se andaban as tellas e viña a xa para baixo. Só había radio, o primeiro que veio foi para eses, para Brujeira, para a casa do Rosendo, que era feirante, era a casa máis rica que había. E só iba xente de familiares ou así á casa a escoitar, porque non era televisión, era radio. E a xente iba a escoitar o parte, o camiño que había. Fíjate ti que íbamos do Torroña a pé a Brujeira para escoitar a noite, ás 9 da noite, serían o Guardé, non sei, eu non me recordo agora a hora que era que daban o parte. Entón daban o parte todo da guerra, por onde avanzaban, por onde non avanzaban, o que facían, esas cousas todas. E nós íbamos a escoitar, fíjate ti. Había aí arriba aí unha casa que aquel home tuvo sempre en Buenos Aires, despois cando veio, foi o primeiro que tiña os radios. Siria Celidón? Claro. Foi alcalde tamén. Puñase a miralo el. Cando nós estábamos a escoitar, el cambiaba. E xa quedábamos a mirar para onde. O primeiro radio que veio, recordo meu. Era embaixo na casa de... Agora é a Casa Nova, na de Moreira. E na de Antonio Cova tamén non tiña. E íbamos para ali a escoitalo a radio. Eu recordo haber unha radio solo aquí en Oia, que tiña cacheiro en baixo, e os sábados iba a xente a escoitar Fiesta en el Aire, era un... Iba ao pueblo, non había... Eu acordo o primeira radio que tivemos nós era unha Telefunken, o primeiro. Despois a televisión xa veo un blanco e negro, xa, pero xa non había posta aquí. Que habíamos de traballar, non había outra cousa. Non había outra cousa máis que traballar nas vellas. Pero é sano. Por iso vivimos tantos anos, verdad? Apañar argazo, caralxa, feixes de argazo, feixes de toxo do monte, feixes de leña. En fin, miña filla, non? E ir a leña o monte lá arriba, tantos que non se leña na cabeza. E nada, pero son ganas. Pois sí, igual. Despois arreglar. Bueno, eu que queres que vos xove. Vai noso, de momento noso. Pero se tai o trexe non queremos vendernos. Xa teñen aí. E despois andar de rodillas a semear o viveiro, a semear o viveiro para despois arrancar ali e ir levar para outro lado para plantar no monte. E íbamos desde lá de diante hasta o monte da Riña, por cestos da cabeza. A fonte cos baldes da auga ali a bandeira tamén aquí Nives. E a fonte do Raval. Non había agua na casa, había que ir a misión e íbamos os caldeiros a buscar agua Raval. Tamén. E a cola ali.
Mira, chegamos a ser 9 na casa e eu a lavar todo a man. Ele foi lavar aquí os dedos a reflejar así na roupa. Ese muño, a xente que viña, porque viñan moitas mariñeiras da Guardia, moita xente de Tomiño, de Goián, moita xente viña a cumprir as promesas. Entonces, levaban a viña, vivían naquela agua, tiñan aquela rutina de beber na agua da fonte, aquela creencia. Agua, sí, diso tamén me acordo. Levaban a viña da fonte, e a fonte foi sempre ali. Foi sempre ali, o que pasa que rebenta. Logo relouse, porque antes era un lavadoiros así de mala morte. Non había lavadeiros, eses lavadeiros, eu acordo a fer esa fonte. E máis o tanque, toda a fonte que había foi restablecida, porque non había, era unha fonte, era agua para o muño, e naquela fonte había un lavadoiros, unhas pedras, e lavábamos ali. Acórdome de lavar hasta a lã. A lã, rapar as ovellas, e lavar a lã, e pisala cos pés, nun cesto, viñese dentro dun cesto cheo de lã. E logo éramos críos, e puñamos o cesto ali, eran cestos de bimbes, que lavaban a agua. E con os caldeiros de agua, un botaba agua no cesto e o outro calcaba, e manchaba o xurro da lã toda. Logo lavábamos ali no pozo aquel. Sí, claro, digo yo, entre los marineros que venían de la Guardia vivían en Oya, que yo sé de varias casas en el Arrabal que vivían marineros, ¿no? Y las redes, debajo de la fuente, en el mar, ahí había como un pozo, y ahí lavaban las redes las marineras. Las iban batiendo y posaban. Batiendo, muchas veces estábamos viendo cómo lo hacían. Pero echaban el verano aquí, y después el pescado lo tenían a secar por la parte de allí. Ponían así unas cosas y el pescado lo secaban para el invierno, porque no se iba al mar como se va ahora. Iban en verano, y en verano trabajaban para el invierno. Nós íbamos ali coas vacas, ás pozas, todos os días, e ali nos daba mérito aquelas pozas. Ibas lavar ao río, había truitas que ibas lavar e viñan ao xabón, conforme lavabas, e estaban así o xabón por riba da agua e viñan, tiu, saltaban así a picar no xabón. Traballar no monte, na repoblación, ou a apertura de carreteras que se faían a man. Inda daquela non inventaran a roda de goma nas carretillas que eran de madeira ou de ferro. O orjazo, bueno, o orjazo pero por orden, non se iba cando un quería, Chamaban o orjazo e mentre nos decían salvo e raya non se podía sacar eso. Despois, todo era por orden antiguamente. Me acuerdo de cuando le salvaban la raya, como decían, se salva la raya. O sea, todo el mundo se echaba a la barra del algazo. Y sacaban un monte muy grande, uno empezaba a acaparar de un lado y del otro, y eso se iba para las fincas, quedaba el puerto limpio. Sí. Sí, me orjazo. Sí, orjazo? Sí. Ui, toda a miña vida, orjazo. Hasta sueño agora co orjazo. Mira, agora vas a ir a volver, mira. Viñan os de Pedornes. Que me debe ir. É verdade. Viñan os de Pedornes ao orjazo aí. Con aqueles carros, con aquelas vacas gordas, aqueles de... Sempre soño que estou a estender o orjazo, que estou a cabezar o orjazo. Mira iso, cando había gardas moi grandes, chocaban nos ventres. Cando había pouco, había que andar a correr para poder coller algún, porque tamén viña xente de Acevedo. O porto que tan vía desuso, Anguido, Rivas Altas, aquí en Pedornes, e o Porto de Oia en Oia. Iba a xente a sacar as algas, despois as mulleres cos cestos na cabeza e os homes ao ombro, e pasalo acá para arriba, subindo bastante costa para arriba, a botalo a montóns, donde podía ir despois o carro a buscalo. Alá marchaban co carro a buscalo o bargazo e botalo nas fincas. Para as fincas. O argazo, cuanto máis arriba, cuantas fincas máis arriba, máis facía. E o estergo, máis abaixo. As fincas máis abaixo, sí. Cando había maré, arrancábamolo na marea grande, arrancábamolo, secábamolo, e á noite xa íbamos a foter os carpiños. Eu que repito igual. Secábamolo no día, no brán, secábase, e xa se vendía. Aí no Porto de Anguido, onde o Glasgow, aí de ir por abaixo,
era de Villa de Suso, de Pedornos e Mar de Villa de Suso. Había un rebeireiro de Pedornos e outro de Villa de Suso. A conta do mar vivimos e comemos, porque se comía do mar. Antes comíamos do mar, pero agora non. Agora xa non hai. Nin hai peixes, nin hai nada, non se colle. Aunque se vai a pescar, pouco se colle. En Pedornes o patrón é San Mamede. Pero ao empezar a sacar o argazo para arriba, primeiro botábase un cesto cada veciño para San Mamede. Feían un montón ao patrono. E aquel montón despois subastábase a quen dera máis. O mellor daban 10 pesetas, 15, as que fosen, para a axuda da festa do pueblo e da misa. E había un señor aquí que ainda era parente meu, que, por certo, algún xa me chamaron Gerardo, chamábase Gerardo, non me ofende nada, porque era primo do meu pai. Se me aparezco ele, que pasa? É mellor aparecerse ele co cura. Entonces, aquel non botaba o cesto ese. Dixo, eu non voto, que Dios non ten San Mamé non ten fincas. Non ten fincas nin cultiva. Eu non lle voto o cesto de argazo, como fan os demais. E no mellor chegar do argazo e comer e volver a marchar. Faíamos o mellor un monte moi grande e despois íbamos a repartir para uns escampados para polosear. A tradición, además, esa era castigado o que non aparecía. Arreglar os camiños de calzadas romanas. Había que ir... Isto se empezaba despois das colleitas. Posiblemente, igual me equivoco un pouco, pero podíase dicir que empezaba en outubro hasta marzo. Un día cada semana, sobre todo eran os miércoles, e iba a xente a reparar os camiños, donde había baches grandes, se levantaban e se calzaban de novo. Os homes calzaban, feían as calzadas de pedra. E as mulleres, e máis algúns homes, non tan homes, traían as pedras na cabeza e máis o ombro. As pedras partíanse no monte ou no mar. Se era por esa carretera, iban ao mar a buscalas. E se non, por monte. E aquelas mulleres carrexando pedra para preparar os camiños. Pero o que non iba, e o denunciaban, que había o seu alcalde de barrio e estaban esa xente toda con seus mandos. Había sejadas do centeo. Entonces, iban os familias e veciños, e iban todos a axudar. E logo levabas unha cestada na cabeza, unha cesta grande de comida e bebida. Levábase po viño unhas destas que se somían nas veijas, cabazas. Po viño, unha cabaza desas, logo pintábana por fora e así puñan un cousiño para agarrar e cortaban en riba o piquiño, puñan tapábana e era onde andaba o viño, e logo vivían así, a catalana. Home, pois mira, as malladas na lleira, aqueles homes cos mallos, mallando, aquilo era bonito, sí. E os homes iban ao xornal, e nós tiñamos que fazer malladas as mulleres. Pero xuntábamos todas e non tiñamos medo nenhum, a cena. Tamén se xuntaba o pueblo para facer o palleiro. O palleiro se faía de toxo. Iban ao monte, primeiramente iban os interesados a rozalo, a cortalo, que se van a rozalo o toxo. E despois, no día de baixar o toxo, pois iban os veciños. Igual ali 20 ou 30 veciños a baixar a feixes o toxo do monte. E metían nun palleiro todo moi ben feito, con palla por encima, para ter para todo o inverno, para botar nas cuadras. Porque daquela o importante nestas aldeas era ter para o inverno para as cuadras, para as cortes do gado, ter leña e agua, que o canizo do millo xa estaba uns cheos, outros a mediadas, como era o noso. Pero, bueno, a xente se preocupaba en ter para o inverno. Despois xa viña a xente de baixado, igual daban 3-4 viaxes de cada un, de toxo, pois había unha merenda, merendaban pan, viño, unhas chourizas, e a xente marchaba contenta para as súas casas. Porque, claro,
Dali a poucos días, a mellor, ibas para outro veciño. É todo moi bonito, moi bonito. Non había nada, pero pasábase moi ben. Todo era unha familia, todo levabas a xente tan ben, tan ben. Ti querías facer unha casa, non? E non che chegaba o terreno. E estaba eu aí ao lado, facíache falta 3 ou 4 metros de terreno, eu dábachos, sin cobrar nada. Era xente moi boa. Que agora, en todos son intereses. Todo é un egoísmo polo diñeiro e por todo. Antes non. E non había nadiña, nin que comer. Comeríamos caldo e pan, mentres tiñeras millo, pois comías pan. Cando se acababa o millo xa non tiñas pan. Pero a min, o que máis recordo era a boa xente que había nos pequenos pueblos. Moito respeto. Podías dormir coa porta sin pechar, que non pasaba nada. Coa fome que había, non había ladruizo como hai agora. Entende? E iso todo é bonito, realmente. Chamabanlle tercios, non? Metían, a un veciño, a outro veciño, todos no mesmo día. Chamabanlle eu tercio, non? E empezaban riba a rejar, se che tocaba a ti, se estaba a túa vez, a túa. Se depois iba para a miña, despois iba para a outra, todo en fila. E andabas todos na agua. Andaban 4 ou 5 personas, que agora nada, agora o que quero regar vai el solo. E se non chegaba para todas as veias, dali a 11 días, volvía a ver, e empezaba a ver onde acabou, para baixo, e logo volvía a empezar en riba, así, todo. Ibas tapar as presas, e había presas aí, e había alá tamén, na parte de alá, parte de aí, en riba había 3. En riba había 3 presas, ali, e aquí tamén. E rejaban todo. O que era de reja, o que non. Despois había a do río. Iba a rejar a do río, que se andaba todo o día e toda a noite, non se tapaba. Que eran esas que están alá por baixo pola carretera. Esas vellas eran do río. E esas sí, esas rejabas porque había máis agua, non sabes? E andabas co carro. Bueno, miña madriña, eu traballei como unha negra. Como unha negra. Porque tiña os críos, e había 3 vacas, o mellor o home iba a traballar, e eu, co mellor un crío no colo, outra barriga grande, e agora as mulleres ten un mes de... e van xa a correr ao médico. Eu nunca fui ao médico ni nada, para ir aquí na casa. 3. E salían che ben sanos e ben guapos. Recórdame que estábamos en Torroña, ainda vivía o final meu pai, a miña nai, e os falangistas viñan desa parte da Guardia, viñan bandadas. Estábamos na casa, mirábamos os dili, escapamos da casa, escondémonos entre o millo, viñeron, entraron na casa, revolveron a casa toda, tiñamos un baúl, tiraron con todo ali, marcharon outra vez e apenas a xente daquela tiña moito medo, porque eran os falangistas os que viñan polas casas. Cando empezou a guerra, me cago en 10, viñan 2 mulleres de aquí, eran un lunes, viñan 2 mulleres de aquí de vender queso de Sabarís e viñan asustadas, dicen, mi madriña, viñan asustadas aquelas mulleres, o que hai, andan os homes con escopetas a correr para un lado e para o outro, e eso. Cando empezou eso. E da porguerra foi cando veio a fome. Na porguerra foi cando veio a fome. Había cabras, había ovellas, había cortes polo monte, con cabras, e viñan a requisalas. Viñan os militares a buscar cabras para darlle de comer aos militares. E viñan e ti tiñas que darte
dejarche levar, non sei se lle pajaban algo, non lle pajaban nada. Pero viñan a buscar a carne e tiñan que dejarlle así. Pois levábanos ao monte a buscar colada de pinos. Xente que non collera o millón un pau ao lomo, porque eran deses sitios de Barcelona, deses sitios eran médicos, eran de todo. A casa do Xorxe ve un médico, que era amigo dali. E despois baixábanos por aí abaixo como se foran que saío. Os paus ao lombo, desnudos, non tiñan que comer, a pedir para que lle dera gana, porque non tiñan, nin lle daban. Se os mirábamos, os que mandaban, dabanlle. E aquilo era un precipicio. Xoja fina. E que xoja fina? Queda que xogar fina? Eu non sei. Moitos. Me acordo día que chegaron. Estábamos no alto do Reo, empezan a mi coches, deses 600, deses pequenos. Eran os que subían, viñan todos para ir ao convento. Para ir para o convento, claro. A mí non me acordo. Eso sí. Eu iso non me acordo. Eu iso sí. Ali no alto do Reo estábamos. E baixaban todos para a lavandeira abaixo. E nada, e despois quedaron aí. Chiños de fome, coitados. Non nos deixaban ni salir a fora a comprar nada, ni nada. Porque ali de que podía ir, que non, pero é de todo. É así, pero malo cando baixaban coas toradas ao lombo. Despois dabanlle cousas para comer a xente, a que lle cuadraba, dejaban escondido, se te puñían, daban de ti tamén. E así foi unha vida errante para esa xente. E agora chegan por aí algunhas veces algúns que estuveron aí a mirar onde estuveron. E fixeron un cementerio ali onde hai aquela casa lá baixo e enterraron, porque morreron moitos. E no cementerio parroquial non podían, porque senón enchían todo. Entón foron a feira lá un cementerio para elas. E así unha vida mala, boa xente. Marcharon por cada un para o seu sitio, para as súas casas, os que quedaron libres. Despois ainda viñeron soldados, despois dos prisioneiros viñeron soldados. Tuveron a casa de Miguel, aí na tienda, ali onde está agora a tienda lá, que era o lugar, ali tuveron un agora iso. Non, a mí nada. Eu na casa de Miguel, non acordo. Si, na casa de Miguel, tuveron na casa de Miguel. No baixo ali que había cortellos. Sí. E despois dali foron para o convento, porque depois se seguían moitos. Xa, ai. Estuveron no convento, eu acordo, coitados. Pero máis mal pasaron os prisioneiros. Eles pasaron máis mal. Os soldados xa nada. Os soldados xa. Nos acordas que non te acordas dos soldados no convento? Eu xa pouco, pura. Santiago é fillo dun soldado. Sei, pois eu moi pouco. Santiago do Espanco, é fillo dun soldado que era novio, chamábase... Como se chamaba? Sebastián. Como? Sebastián, o novio. Sebastián. Novio Marúa, sí. Sí, verdad. Pois dicía mamá iso, que iban por norte a sachar, e entón subir para cá, pois como tiñan dique fome ou non sei que, pois tiraban as mantas cheas de piollos. E ao chegar a casa, sempre dicía ela que as tiñan que escaldar con agua quente. E despois no outro día levabanlle algo, pero as escapadas, porque non podían, porque se acollían mi madriña. E así esas cousas. Unha historia, ten unha historia. Pois marchou para a guerra papá e quedamos somas unha irmán miña, máis velha de pequeniñas. E despois papá salvoulle a vida a un dai de monte de Santa Comba porque el pudo salvalo de milagro. E entonces despois andaban aquí na Portela uns escondidos e querían collelos
e non podían. E os outros por ali alrededor, e os outros escondidos nas casas que querían salir, pero non nos dejaban salir porque se salían, xa os collían e xa os levaban. Porque levaron a moitos. E que Pepe da Portela? Pepe da Portela. De Pepe da Portela. Os apellidos non sei, pero era... Que tuvo un... E tuvo un metido nun palleiro de gateños, e o collen e matan a él. Tiña un palleiro feito, ele estaba en medio do palleiro, pois fíjate, o que a xente pasou. E despois, cando o imán collérano, que eran andador de refogos, que xa non podía baixo, a paus, a paulazos... Ese de refogos, non? Depois mataron lá nas pedras en Seixián. Eran os irmáns? Eran. Ah. Eran de outra idea. Pasaban por aquí, entonces cando iban, había 4.000 hombres aquí. Cando iban por aquí abaixo, iban guardados, con guardias, de por un lado por outro. E aquí era a hora, mamá tiña esa tiendiña, aunque papá traballaba no ayuntamiento, ela tiña esa tiendiña aí, e collíalle pan. E viñan cos cestos de pan os panadeiros de lá de arriba, un cesto moi grande ao lombro. O ir a pasar aqueles, tiñan tanta fome, os presos, iban guardados con guardias. Botaban só o cesto e tiraban o cesto e cada un a coller o que podía. E os guardias, zaras a dar para a mamá a chorar. Iso recordo eu asombrada, digo, por que chorará? E dice, mamá, eu non podo ver esas calamidades. Pobres homes, cos homes que teñen, que estaban arrastrando o pan, tiraronlle o cesto no chan, pero os que van da guardia alrededor, a pau a eles, a lateazos. Se acordame a min. Coitadiños, pasaron moita fome uns. A mí dunha vez acordame que un na iglesia levámonos a misa. Chamábame unha lá do medio, era unha rapaziña pequena. Eu non fui nunca porque tiña moito medo, era moi medosa, como eran presos, pensaba que me iban a arrastrar a mí tamén, que unha tonta. Foi outra que lle deronlle unha imagen dunha santa, un coitadiño. Tiña, se conoce, e agora va a ser perdido aquí neste encierro que hubo aí. E deu aquel, non sei quen era, unha daqui, eu dixen, eu non vou a chamar aquel, que lo mete a chamar preso, eu pensaba que era para collerme tamén e levarme. Tiña a cabeza doenda, era pequena. E aquela foi, recibiu, si, unha medalla, non sei que era, un recuerdo que tiña que se conoce, que sabía que iba a perder, de darlle a alguén. Los traían castigados tamén arrastrando madera del bosque para abajo. Después hablaban con muchas chicas, unas chicas una vez se asustaron porque entraron por la iglesia también y le tiraron algo que le habían dado dinero para que le comprara, para ellos comer y cosas así, que eran de aquí de Olla, donde van ellas ya, que se murieron, pero lo pasaban muy mal. Y después estaban muchas veces en ese muro y pasaban por la carretera y le hablaban y eso. Por eso. Después decían que hablaban mucho con un chico, que era muy buen chico, muy xeitoso arriba, y después los otros días que ya no lo vieron y que vieron la ropa tirada en el puerto, en el agua. Eso se comentó. Pero aquello non tardou en deshacerse. Eu fui a esa iglesia porque mamá mandaba a doutrina, a cura que tiñamos aquí. Que eu acordo todos os días a rodar por ele, porque tamén era un home que foi un peso aquí, cando era don Claudio, porque defendeu a todo o mundo daquela viña en xunto cura, porque había un canalla por aí do ayuntamiento, Mauguás ou por aí, e a todos que lle quería mal, apuntábaos para que viñeran a buscalo, e viñan a buscalos. E don Claudio defendeu aquí con dentes e uñas o cura que tiñamos. Hasta un que nunca viña nunca a misa, que era o Moroviño. E dicen, a dicirlle para meterlle mal, que era rojo, non sei que. E don Claudio dixo, yo pongo las manos por todo el pueblo que hai de hoxe. Defendeu mucho con a guerra. Defendeu yo, bueno, como nadie. De Barcelona, casi todos. E entón,
Cuando marchaban en libertad, que lle chegaban a recomendación, en conforme, claro, non tiñan nada. Na porta da iglesia, puñas a mirar para a nosa casa. Santa María de Olla, bien te puedes alegrar, que siempre los catalanes te vamos a recordar. A Señora María y al Señor Manolo, que nos daban bocadillos para comer, porque lle daban moitas castañas aí, e marchaban alabando a papá e a mamá, porque ao pasar dábelle bocadillos. Eu, cando miña irmán iba a casar o fillo que está en Castellón, iba a miña irmán que morreu, a naida que está aquí, no estanco. Entrei eu, e iba un señor de Castellón, tamén. E dice el, ai, usted va de militar, porque o meu cuñado era o Guardia Civil. E casou con miña irmán. Sí, es que yo soy de Castellón. Dixo meu irmán, ai, pues yo estuve nun pueblito cerca de Bayona, moi cerquita de Bayona. E como se llamaba? Dixo meu cuñado. Dice Santa María de Olla. Ai, allí somos nosotros, de Santa María de Olla. Mire, estas dos que están aquí son nacidas en Santa María la Real de Olla. Y viróse para atrás. Dice, yo conocí allí un señor y una señora que tenían el bar, el estanco, y él era secretario. Y nos dio muchos bocadillos. Iban a la fuente, que antes non había agua nas casas, a buscar nos baldes, e levaba a xente chocolate e pan para que comeran, porque aí comían castañas solos, era do que nos era. El vai no tren, quita a carteira e quería nos dar diñeiro. Dixen eu, de eso nada, o que fixeron meus pais, ben feito está. A contrabando? Ai, si, home, recórdame. Eu anduvo no contrabando. Eu iba con un cabaliño, salía ás 2 da tarde, despois de comer por aquí, despois detrás da iglesia, todo pola Valja, baixar a Novas e ir cargar a Pías. Cargaba Pías, azúcar, xabón, café, tabaco, e atravesaba o Rosal e viña, chegaba aquí a noitiña de todo. E nunca, mirei algunhas veces os guardias, pero nunca me pillaron, nunca me chamaron a atención. Aquilo non era... Fun unhas poucas de veces. Era causa de comer. Unhas poucas de veces, pero así, cun cabaliño que tiñamos. E ao traballar de zapateiro, pois a Guardia Civil tiña que andar de noite, toda a noite a vigilar. Entonces viñan aquí para xunto a min. Eu traballaba a noite, porque o día había que traballar nas vejas, e a noite é cando traballaba na zapatería. E estaba igual hasta as 2 ou as 3 da mañán. E a Guardia Civil tiña moita amistad comigo. Entonces había un que chamaba no Ligero, e pasaba... Daquela non era o contrabando que había, era chatarra, unhas planchas que había de cobre, chamaban chatarra. E aquel, cando viña coa chatarra, como xa estaban en combinación cos guardias, tiñan, daquela, os coches tiñan o asunto ese de... a varilla esa que levan, como lle chaman? Antena. E aquel, en vez de ter a antena diante, traía detrás, no capó, detrás no capó. E cando traía a chatarra, traía unha bandeiriña posta unha bandeiriña como agora cando van para as bodas ou así, non sabes? E puñalla no couso aquel, para os guardias saberen que levaba chatarra. Entón xa non paraban, non sabes? E cando non traía chatarra, pois xa non traía a bandeira aquela.
Eu jamás en la vida anduve niso. De chaval, isto antes de ir ao servicio, 18, 19 anos ou por aí, ou eso. Unha vez aparteu aí un barco de tabaco. Aparteu non, escaralleus aí. Todo o mundo era a puller tabaco, eu non puño nada. E o linda tuxo. Eu non quis saber nada. Tuxo unha chea de paquetes mollados, sacámonos aí fora, puxámonos aí a secar. Do contrabando? Sí, pero eu co contrabando nunca negociei. O meu pai estuvo preso por o contrabando. Sí, por dar a caseta. Onde Deu era a unha caseta pescadería? para... Onde era a pescadería? Co pueblo... Aquela caseta era nosa. E despois viñeron 3 barquiños aí por onde son os viveiros. Eran dos verdeales da Guardia, que estaba casado con Nieves de Blanco, o que puxo aquilo. E o meu pai decía que cheiro sempre, o meu pai que tiña a cabeza moi pequena, e unha espura tamén la temos pequena. E dejou meter. O contrabando, sabes de que era? Machadas, picos, palas, anxadas, ferro, era ferro. E el meteu ali. E despois, os amigos del mismo, un cuñado, o capataz, sí. O capataz, un día viñan o cuñado, e despois viñeron a buscar preso. O meu pai, sabes o meu pai o que fixo, así que te colleron aquilo, contrabando. Marchou a Guardia e colleu, pasou o capital, esta casa que tiñamos aquí en riba, mas onde estábamos nós, no arrabal, e o capital todo que tiñamos. Pasou para a cabeza do panadeiro, do pai de Cinto, este, que é o panadeiro agora, dese Cinto. O pai dese, sí, sí. O Cinto. E dixolle hasta un día, tonto, que a ti que te denunciaron foron os teus amigos, tonto. Eu era cuñado, porque Mariños era cuñado do meu pai, porque Jesusa casouse con Mariños despois de que tiña aqueles fillos todos. El se lle boiraba, aquel se lle boiraba a muller. Un día veio a nosa abuela a churar e dixolle ela, duro, xa sabías que lle boiraba aquela vez agora aquí a queixarte, agora aguanta e calla. E logo ainda tuvo ela 3 fillos e unha filla de Mariños, que viña a ser o pai, o abuelo de Ramón. Esos son moitos irmáns, tamén eran moitos. Viñan por onde viñan, eu non sei, pero viñan para lá, e tanto vindían detrás da iglesia, como ali debaixo que había unha figueira con matos alrededor, ali escondidos, a vender os retales, que non había roupa. Eu fui unha nosa amiga, el contraste que me fixeron dunha sábana de estopa. E hasta quitaban as fundas dos colchóns para facerlle vestidos ás raparigas. Depois o meu pai andaba medio majarita, porque tiña o capital na cabeza do panadeiro, logo puxose de mal co panadeiro, non se falaban, logo el veio a meter a esta casa que é Caracola, non se acorda, a vos non. Despois había tres homes que eran moi ricos e andaban sempre a pasear, e a nosa abuela era moi chistosa, e sempre dicía, e ven Joaquina, sin unha non escapamos. A miña abuela veu de fora, E dicille ela, ahí vienen los 3 curros con el anillo en el dedo, José Benito y el Pavo y también Ferrada y medio. O Ferrada y medio era un moi gordo que había no arrabal. Leopoldo? Eu que sei, eran uns vellos. Sempre lle piña un... Dice, deixa estar que agora aí ven esa venres, xa non deixa de ternos un... Pois o meu pai despois tuvo o capital na cabeza do panadeiro, a pouco morre o panadeiro, e nós tiñamos todo na cabeza do panadeiro. E depois o meu pai andaba medio majareta, pero non lle dicía a nadie o que lle pasaba. E depois veio para aquí un cura que se chamaba Don Pío, non vos acordo con todo Don Pío. Don Pío foi o que me casou a min. Que moito me rin eu. Entrou de chistoso nesa casiña de, non sei se era na vosa, se na de Pandeiro. E puxo as esposas. Nesa casiña... Prenderonse. Despois quedou preso ali. Que diversión. Eu, cada vez que miraba aquel home, tiñame que rir á forza. Porque... Era o pai dele, mas... Sí, xa. Mira que por iso. Estaba a nosa caseta e despois estaba de Sabino, que traballaba Benito de Sabino.
Saliu-lle caro. E o home desta depois xa traballou ali onde era o Bar América. Onde era o Bar América, si diso acórdome a min. Rafael. E os pais non querían que se casara con ela, pois xa tiña as fillas. E un día estábamos no Arrazo, cando era o Arrazo posto ali no Porto, e todo o mundo dicía que se iba a casar Rafael con Pura. E antes o que tiña un fillo xa non se casaba. E despois dixo-me hasta, non digas nada, pero é verdad que nos vamos a casar. A min dixo-me ela un día no Porto, que era verdad. Estaba ese Rafael, o home dela, o seu pai, a traballar de carpinteiro ali xunto ao Bar América, que ali no Bar América houve unha farmacia pequeniña tamén. Era don Antonio da Guardia. E entrou os teus tíos, Juan do Louro, o teu abuelo... E Vicente. E Vicente. E o teu pai estaba a traballar e vineron entrar e dixo, marchai, porque xa se sabe que vides. Iban a berrear para que non se casara. Non había outra carpintería máis que a nosa esa. E pois ainda el Lucho traballou con ele. Vicente non era listo. Estaban a facer unha porta para un calzocho, estaban a traballar para fora. Quedou dentro. E o outro dice agora durmei, porque fixo do revés e non pudo ele abrirla para despois salir. E o mayordomo tuvo ali encerrado na Juan, que era facer ese erro, tuvo na cortela encerrado. O Vicentón non tiña fillos, que foi o que adoptou aquela bucha que está na América. Ai, do contrabando, acordo, filla. Íbamos á tenda Loureza, por esos carreiros, non? E chegábamos á tenda dali do bar de Loureza, ali en Loureza, que hai agora, o Manolo, o bar novo, e viña unha ranchada de xente de Pelesar. Todos ali viñan de buscar o contrabando, traían tabaco, azúcar ou acero, sei que non sei o que levaban, e viñan a andar desde aquí, pasaban aquí a pasar, e viñan aquí ao río, creo que viñan ao río a buscarlo, e iban pasalo a Belesar a andar pola roba. Por alá pasamos con caballerías. Pasamos con caballerías, que eu ainda fun para o Tareixo, para o Manolo de Tareixo, a buscar un saco de chatarra a Forestal, a Portela, a Forestal. E dábame 5 duros por ir buscar un saco de chatarra. Habían de ser 25 kilos, no menos. De noite, e sin luz, porque se tiña luz, mira avante. Después venían unos contrabandistas y te vendían ese litro de aceite. Pero si la Guardia Civil los cogía, se los quitaba. Eran así, la vida era así, muy crítica, como dice el otro. Hoy se vive de otra manera. Sí, pero de azúcar e bacalao, metía aceite, metía o zapatero do Funche nas nosas veias, nos pozos ali frente á torre, por fardos, se los daban nos panos que levábamos a Rogelia da Gran Anai do Servicio, e a nós que tiñamos os pozos dábanos o zapatero do Funche. Bajo el palio de la luz crepuscular, cuando el cielo va perdiendo su color, quedo a solas con las olas espumosas que me mandan su rumor. Ni un lejano barquichuelo que mirar, ni una blanca gaviota sobre el mar. Yo tan solo recordando la aventura que se fue, la aventura que en sus brazos amorosos disfruté, bajo el palio sonrosado de la luz crepuscular. Mirando al mar soñé que estabas junto a mí, mirando
íbamos á festa a andar. E despois íbamos a andar ás festas ao Rosal, á Guardia, a Baiona, a todos os sitios. A andar sempre. E íbamos a mañán, íbamos despois de comer e viñamos a mellor ás tantas da mañán a andar. Íbamos xogar os bolos, a Belesar, a Sabariza, Borreiros, todo, andábamos por todo. Pero íbamos sempre xuntos, todos xuntos. Os chavales íbamos sempre xuntos e viñamos xuntos. Non se separaban dos outros nunca jamás, nunca. E cando íbamos ás festas igual, íbamos xuntos e viñamos xuntos todos, chavales. Non era como agora, é andar. A divertíamonos máis polo camiño que na festa. Íbamos ás festas a pé a Baredo, levábamos a comida, e íbamos para a misa, e comíamos alá, e viñamos ás 4 ou 5 da mañán, e chegábamos á casa e non íbamos á cama a traballar. Tiñamos que ir coas vacas, ou a comida para as vacas, e dicíannos así os nosos pais, bueno, ala, agora ides a buscar comida para as vacas e coas vacas, e despois á tarde, que hai calor, deitádonos a dormir. Pero cando viñamos da festa, tiñamos que marchar a traballar. Non íbamos para a cama, non podíamos. E outros que andaban no xornal. E o lunes tiñan que ir para o xornal, para o monte, era onde había, un monte, non había máis nada. Aquí non había outro xornal máis que o monte. O primeiro domingo de maio, entonces trasládase da súa sede, que habitualmente está en Loureza, na iglesia de Loureza. Pero entonces, 2 días antes, lévase a Santa Columba, á capilla. E ali está hasta o día 7 de agosto, que é a festa de San Mamé. E van os dous na procesión en Loureza. Sí. Eu a Santa Calomba vamos a Santa Calomba, e vas a misa, despois eras hasta ali nunha veiga, xunto a Irado, que agora xa está de outra maneira. E había así moita xente tamén, Santa Calomba valía moito. Que as mulleres cerraban a porta da capilla, da capela, e collían unhas escobas dentro. Unhas barrían pa dentro e outras barrían para fora. Santa Columba é abogada das mulleres, sobre todo das que teñen irregularidades na regla das mulleres. Entonces, non sei dicir exactamente se as que barrían para fora ou barrían para dentro eran as que tiñan exceso ou as que tiñan en defecto. Pero sei que estaba relacionado con eso. Sí, tiña unha devoción moi grande a Santa Columba con respecto ás mulleres, tiñalle moito cariño. Por eso, precisamente. Acudían moitas a ela por eso. Acordeu que íbamos ao baile, ali cando había Santa Calombra. Sí, íbamos ao baile. As raparigas, as mozas, ao baile, como era fora, íbanos. Oh, ramo, que linda rama, o ramo da oliveira, o meu par é o máis lindo que anda aquí na roda inteira, que anda aquí na roda inteira, aquí en cualquier lugar. Oh ramo, qué linda rama, oh ramo do De mozo, pues aí íbamos a todas as festiñas, xuntábamos todos e íbamos todos xuntos a un sitio e todos xuntos a outro, iso sí. E dormíamos alá, nunha casa de palla, porque acabamos a festa, e hasta que viñan os camións de lomba, que viñan ás 5 da mañán, pois nós
tiñamos que esperar. Acababa a festa ás 3, entón había unha muller que viña vender café por aquí. E entón conocía a meu ás e todo. Entón falábamos e tiña unha casa de palla. Íbamos todos a dormir para a casa de palla. Cabezas con pernas, pernas con cabezas, todos xuntos, mozos, mozas, todo, porque aí sempre andaba todo o mundo xunto, Aí non había parexa, nin marchaban solos, nada. Aí eran mozas e mozos sempre xuntos. Ibas á festa e viñamos todos xuntos, aunque tuveran novios, era igual, xuntos sempre. E aí dormimos todos na palla, e a mellor eu estaba aquí, outro estaba aí, metía a cabeza aí a dormir, outro, así todo, todo. Pero era bonito. Íbamos a unha festa e se levabas 5 pesetas nunca jamás. 2 pesetas, 3 pesetas ou así. E se te encontrabas nun compromiso, gastabas. Pero se non te encontrabas nun compromiso, viñan traitiñas outra vez para outra vez que foras non ao mellor, para outra vez non tiñas. Nós pasamos as de Cristo. Pero xa era un ambiente así, eu que sei. Marchabas ás festas a San Xián, Mabugás, Baredo, o Tecla da Guardia, a pé. E chegábamos de madrugada, claro está. Iban as mozas e mozos todos do mesmo pueblo. Tiñamos a condición, non de tratado nin contrato, pero sí era a costumbre, de as primeiras pezas bailadas coas do pueblo. E despois con quen podías, ou quen te aceptaba. Oi, da edad de 17 anos xe lle tratei o casamento a esta. Vino de Santa Calumbre, e casamos os 27. A ver todos, as mozas e os mozos. Íbamos de paseo ali por onde está a guardería. Sí. O bando de mozos adiante e o bando de mozos detrás, e despois de paseo era o que había. Bueno, despois cando había festa, claro, íbamos a festa da Villa de Xuxo, a Bedornes, a Nojas, a esas festas grandes. A Nojas poucas veces porque era moi longe, claro. Pero a Villa de Xuxo, sí. Era moi boa a festa de San Miguel. Viñan moitos mozos de Bayona, de parte da Alná. Ui, como non estaba aquela... Sí, como non estaba aquela festa. Tarde aí, bueno, xa tivera algo por aí, pero para casarse aos 23 anos. E aos 24 xa me casei. Ah, sí? Onde me namorei? Onde íbamos a namorar? Aquí no pueblo, porque non salíamos daqui. Onde íbamos a ir? Aquí casámonos todos uns con outros. E ainda sempre parentes algo, claro, agora van ben que marchen por aí. Non salías daqui. Ou de Villa de Xuxo, ou de Bedornes, ou de Moás. E non ibas a outros lados, os daqui. E namoreime aquí. Como non iba a outro lado. Aquí xa estaba na mili cando me namorei aquí. Xa estaba na mili, vim con permiso, e encontrei a Flora aí nunha festa en Riba, empecé a namorar, hasta que botei 2 anos con ela e despois caseime. Despois de vir de mili. Eu botei 42 meses de mili. E a irmã era de por aquí, nas festas, xa conocere, mas donde máis empezou a causa foi nunha boda do irmán. Porque o cuñado meu, que casou ca miña irmán, era irmán dun conocido noso, que estábamos alá na forestal e meus pais tiñan moita amistade nesa casa. E invitarnos á boda. E di daquela, líame con ela. Mira que casualidades. Despois veio da mili, estaba nos Pirineus, como se chama? Estaba en Pirineus, non sei se era, agora non sei como se chamaba ali. Estaban así a hacer andando con Francia, como jaca. E estaba un primo noso tamén. Logo escribían nos cartas un cento deles, sabe Dios de onde eran. Mas os primos dicían, sí, escribía fulana. Non lle contestábamos a miñu. E foi aquí na tienda de Avelina, ali no Calvario, onde está, agora onde está a Maribela, iso, antigamente. A Olinda iba hasta ali para xuntar a Avelina, é verdad, iba a buscar recados a olla moitas veces e eso. E íbamos para ali, ás 12 da noite, viñamos para cá, e viñamos xuntos, eso. E empezou a cousa. E eles estaban todos xuntos, entonces ele traía unha carta do prefecto da Jaca e foi a levar aos tíos. E eu fui levar o leite, e viña ele chegou a Lourença, topase comigo, e xa viñamos os dous con pasa polo camiño arriba, todo o camiño, porque viñamos que ir a levar o leite a Lourença.
e logo vir para arriba. E desde aquela foi collendo o Rozo foi namorar, entendes? E logo marchaba para a Tilleira, cartas, era a base de cartas. Un día fomos a unha boda dun veciño e conocín a Quín de Villa de Suso, que foi o que iba a ser o meu marido, que dice que os noviazgos que empezan en boda que acaban en boda. E no noso caso foi verdad. Casaus era unha prima dele, era un veciño meu, e fomos á boda, e aquel día conocémonos, e eu tiña 16 anos, ainda faltaba un pouquiño para cumplir 17. Ai, desta chauretana, nós e todo o mundo, aquí, non a faen eles, os maiordomos, agora nós, na casa, veñen miñas sobrinhas, ven todo, aquí femos a chourizada, comemos e bebemos. En San Bastián, o día de San Bastián era o día da chourizada. Despois de Vigo viña moita xente a esa chourizada. Ahora que cuando era la chourizada, ¿verdad, Vicente? Yo ya iba con mi marido a la chourizada, pero allí. Iba a comer los callos en la tienda de María de Pandeiro, también. Y bueno, lo pasábamos bien. Aquí na festa do salón, noso, en baixo, era o salón de baile, en Basisto. Isto puxos o piso cando eu salín de Citroën. Co diñeiro que me deron, botei o piso en riba. E viñan da Guardia e do Rosal aquí ao baile, porque na Guardia ni no Rosal había baile. E só había dos coches, Anderlino e máis o Felipe. E traían, chamaban a papá, Manolo, ter baile? Sí, todos os domingos traía a xente da Guardia ao baile aquí. Moi bonito, moi bonito. Pois eu acordo da chourizada, que era 12 da noite, paraba a música e íbamos a comer porque era o día da chouriza. Entón levábamos chouriza, tartar de rixóns e empanada. E cando se celebraba a chaurizada, aquilo era tremendo tamén. Era a xente con as chourizas de corbata. Eu non sei que vou a dizer. Ai, non para outros, non. De todo. A chourizada comíamola e íbamos comerla ali na casa onde estaba a Camboa. E despois íbamos para a festa outra vez. E o que había. A carreira de burros empezaba nun muro, e dali viña hasta o cementerio. E había carreira de burros e máis carreira de cabalos, non iban todos a competir. O sea, que os burros competían uns cos outros, e os cabalos uns cos outros. E un ano o primeiro premio ganou un de Brujeira. E o segundo ano ganou o fillo de Silverio de Pajariños. Puñan na naira do convento, da iglesia. Ali puñan o galo para... colgado para ver quen era capaz de matalo. Logo iba un cos ollos tapados a ver o que o mataba. Despois, cando xa estaba cerca del, aí iba a dar nada. Celebraban, por exemplo, a corrida do galo, chamamos a corrida do galo tamén, ali no airado, aquilo era terreño que non había cemento, facían un buraco, enterraban ali un galo, deixaban a cabeza do fora, e despois iban cos ollos tapados, o galo está, por exemplo, alá adiante, mirabas onde estaba o galo, tapaban os ollos, daban unha espada grande, non sabes? E ibas, pois, ter aquí, ter ali, dabanlle así, e o que lle daba ganaba, o que non lle daba non ganaba. Os bolos
Era o xogo que máis me gustaba a mí, non? Xogar os bolos. Pero no eirado. Había unha pedra no eirado, pero lavaban as mulleres en baixo. E unha vez bateu unha bola a min, né? E caiu a muller do Vicente, a Juana, por o lombo, polo da zango. Os bolos tamén xogaban ali na mesma eirada, en riba, onde está o eirado. Xogaban ali os bolos, aquilo era a mitad do que agora. Agora non pa baixo, pero antes era a mitad. E xogaban ali os bolos. Era onde se pasaba o tempo. Cando íbamos cantar os reis, íbamos de raparigas e dábanos un duriño, dábanos unha peseta, e íbamos a xendar un diñeirinho, cosas da niñez. Sí, íbamos a cantar. Xa non sei o que cantábamos, pero nos cantábamos. Eu, máis unha irmán de Miguel de Edmundo, que era moi amiga miña, aquelas daquele tempo. E íbamos de porta en porta a cantar, dábanos un que sei o que nos daría, unha peseta ou... E nós viñamos todas contentes con aquele diñeirinho, cosas de raparigas. Eu iba a cantar os reis cando éramos nenas. Eu e máis unha chavala que a miña que agora está casada en Vincios, que se chama Tina. Íbamos as dúas a cantar os reis ao Serrallo, que había unha feira ali no Serrallo o 6 de enero, que vendían jado. Viñan feirantes de arriba, de Burgueira, de Rosal e de por aí. E Tina máis íbamos a cantar os reis e dábanos unhas pesetiñas, despois repartíamos as dúas. Cando iban a cantar os reis por adiante, a Portela, un ano, o final de Jesús, da Portela, tiña que ir eu máis unha miña irmán, con eles a cantar os reis a Portela. Pero logo as comidas, iso non iba. Ibades polas casas? Polas casas. A cantar era mañe cuartos. Paxariños que alegres cantades, entre as follas dos laureiros, vide todos voando e correndo, a adorar o noso Redentor. E a noite de reis, o día 5, Morrera foi a festa en Torroña. E nós, en Morrera. O cantar dos reis, salíamos daqui, íbamos a Oia, a Pedeurnas, e despois, non sei se eran 2 ou 3 días, era o día de Ano Vello, e o día de... Despois puñamos un tanto cada un, e compraban crestóns, compraban carneiros, e comíamos, tiñamos a comida do rancho. Era unha cousa que daquela era o día 6, o día de Reis. Pois nada, tiñamos unha misa, despois eles cantaban aquí os reis, aquí no altar, e despois tiñamos unha comida familiar. Seguidamente, pois, había moita alegría, festa, por suposto, hasta as 30 da mañán. O cura tamén participaba, se quería, senón, pois, ia para a cama, aquelas horas que un cura debe ir para a cama. E así. E cantábanos o cura. El señor cura no baila porque tiene la corona. Baile, señor cura, baile, que Dios todo lo perdona. Someábase liño, logo íbase e recollíase o liño, e logo tiñamos que ir ao tergenio, un ripanzo, chamábase. E entón o liño collíase un de aí e outro de aquí, e ripábase, e salía a semente. Despois ese liño tiña que ir por río, metelo na agua, e estaba aí 8 días. E logo estendíase. E logo espadelábase. Había que semealo, despois leválo ao río, e despois as mulleres xuntábanse aí arriba nunha casa todas e a esfadelalo. Esfadelar é quitarlle a casca da fora, que era cando quedaba o liño de dentro. Fiábase con unha roca e un fuso. Unha roca e un fuso. E facía só os uvillos, non sabes? E logo fiábase. E logo con iso tecían mantas,
sábenas, que daquela non había destas sábenas de ledo, eran de liño todo. E salían, picaban, mima, salían morenas, despois de tanto lavar e clarear, pois quedaban blancas, pero só había de liño. E depois había fiadas de noite. Nas casas, cando eran as noites moi grandes, no inverno, pois ao mellor había 3 casas ou así, e iban os veciños pa fiada. Unhas calcetábamos, outras bordaban, outras fiaban, e os homes xogaban as cartas. E despois, cando era no carnaval, pois vestíanse, e dunha vez fixeron un papel tan bonito, dous irmáns. Pero estaba tan ben feito, e iban polas fiadas, de noite. Iba un médico, que era unha señora xa moito maior, así gorda. Aquela era o médico. Despois iba a filla, que era a filla, e iba de axudanta. Levaba un maletín, pero todo preparado, E despois, un iba a facer un papel de facer un testamento. E entonces iban os guardias, que eran 2 irmáns, vestidos de guardias, porque non se lle miraba a cara, con gorras de guardias, e as escopetas eran unhas canelas con un gorreaje, pero moi bonito, moi bonito, iban polas fiadas. E logo o que estaba a facer o papel, o que quería facer o testamento, dicía, bueno, o meu fillo déjolle unha manta chea de pulgas. O outro déjolle non sei que, todo así, mira. Estaba moi ben. E despois vestidos así, coas caras tapadas, non conocías, non conocías a nadie. E andaban polos camiños tamén os chavales, os rapaces, os críos, vestidos así polos camiños, nos carnavales, Sí. E moi ben, pasábase moi ben. Aunque había moita fome, e non había unha perra, pero pasábalo de maravilla. Fiadas aquí ás noites no inverno e eso, as fiadas, así, despois de cenar e eso, hasta as 12 da noite ou as 2 da mañá, ou eso. O halo, a ver, dábamos cada un tanto, e comprábamos un halo, facían unha cesta, unha jaula, con canelas e 4 paus, así, despois canelas, e depois chiña de flores, toda adornada de flores, de camelias, e o halo dentro. E levaban os rapaces, os chavales, así, polos paus aqueles, e a cantar polos camiños a bandeiras, bandeiras de papel. E os rapaces todos cheos así de papeles colgados, todos adornados. E ibas por todo o pueblo a cantar. E despois ibas a darlle a mestra ou ao mestro. Sí, pero sempre. Os de Villa de Suso, ti non te acordas, bueno, pero viñan traerlle a mestra que era daqui. Viñan todos os anos traerlle. A tía vivía lá abaixo. Xa morreu hai moito tempo, era mestra. E daba clases en Villa de Suso, e viñan os de Villa de Suso traerlle o halo aquí. Todo así, adornado, todo. Que vos recordar? Toda a vida fun aos curros, estaban moito ir aos curros. Había 4 curros. Vamos a ver, o da Balja, o de Torroña, o de Maujás, e un que chamaban o da Tomadiña, que despois aquel cerraron. En vez de cerraron o da Tomadiña, e fixeron outro en riba en Pinzás. No sitio do da Tomadiña, porque viñan as caballarías desde lá de Pinzás e Tebre, viñan ao curro dali da Tomadiña. Os curros toda a vida hubo. E a nós non nos levaban porque éramos pequenos. E íbamos a esperalos aí adiante, chamaban o curro Brajadela. Aí esperábamos os rapaces todos aí, a xente que viña do curro, porque daquela xa vendían cereixas no curro. E traíanche unha manadiña de cereixas, xa estábamos ali, tú ia a esperar que viñeran. E nós tiñamos bestas e tiñan que marcalas, tiñan que sacalas, e nós non nos levaban, éramos pequenos. Guardio sempre, porque o
Non sei se terminaron, se non, pero ainda hai algunha egua que era daqui da casa. Cando vim pa aquí, a patrona tiña. E ainda reservamos a marca, que era do meu bisabuelo. A marca que temos nós igual, eu sei, igual ten 200 anos ou 300. Antes íamos sempre, porque había burras tamén. Había que ir a apañar as sedas cando rapaban. Ao Maujá, cos Maujás. Daqui cos Maujás íbamos a pé, viñamos. E os rapaces igual, a mellor rapaces, os pequenos nosos, que a mellor tiñan 7 ou 8 anos ou así, se iban a andar e viñan. Os curros iban, sí. Antes valían, valían. Ahora vai moita máis xente que iba antiguamente, verdad? Claro. En maio, o segundo domingo de maio, non era o da Valja. Despois o primeiro... O da Valja nós tivemos hijos aí tamén. Despois o primeiro domingo de junio era o de Torroña e o segundo domingo de junio do Maujás, e eso. E íbamos a pé, esas festillas todas do monte, íbamos a pé, íbamos os mozos todos xuntos. Cada familia tiña unha marca. Un tiñan a B, outros tiñan outra... Cada un tiña unha marca. Ti, aquelas bestas que estaban marcadas con esa marca eran túas. E as crías puñaslle a mesma marca. E rapábanse tamén. Rapábanse, quitábaselle o pelo. E despois vendíase. Viñan a comprarlo. Esas sedas, viñan a comprarlas, vendíase. Sí. E despois xa deixaron de vir. Despois xa, agora xa creo que non nos queren. Non nos queren. Daquelas sí, non sei para que eran, pero queríanas. O monasterio, recordo, me deu ali os curas, os frades, aqueles que había. E recórdome que iban a bandadas hasta a Torroña, iban a pé por aí. Ainda eu non viñera para aquí, que ainda era un chaval pequeno, e xa me recordo de mirar os asuítes alá por Torroña e por alá, que iban a andar a bandadas. No convento. E o bosque, eles teñan o bosque tamén, que tamén era do convento. E a contrapunta de riba do bosque tiñan ali unha plaza grande que era onde merendaban e facían todo aquilo. Despois ali había unha portiña que salía para arriba, para a costa. Eu recordo vindo os frades ali. Sí, por debajo. Sí, por debajo. Cuando entraba Vicente. Una cosita que hay. Sí, mi hijo llegó a entrar por ahí y salió por el río. Mira, Vicente lo que hizo. Mi hijo. Salían los niños. Sí, y después en el puerto allí, así ahí en el alto, allí hay unas cosas que se metía uno para adentro. Y dicen que hay un pasadizo desde la... Sí, bueno, eso lo dijeron, pero nunca nadie lo supo. Hasta allá, hasta cerca de la capilla. En la capilla. Hay un pasadito por debajo de las casas. Sí. Pero no se sabe. Eso se decía. Ahora que sí, unas cruces que salían de aquí hasta allí, las había por todo el camino. Ibas contando y había muchas cruces. Y en varios sitios. Antes de llegar a la capilla, tocas allí en el suelo y se... Decía. Como si estuviera hueco por abajo. Yo nunca fui a tocar, pero bueno, lo que oí hablar, ¿no? Pero se decía eso, y que eso que era antiguo, que entraba por la iglesia. La fonte de San Corme e San Damián, viña xente de Vigo, aquí, e un día estaba na fonte. E un señor díxome, esta fuente, yo vengo de Vigo a buscar el agua aquí, porque tengo la mujer con cáncer y no hay quien la cure. Fuimos a Madrid, fuimos a Barcelona y no cura nada. Y le estoy diciendo, pues mire, venga a buscar el agua, que esta agua es de San Cosme y San Damián, los santos de aquí. Es la fuente de San Cosme y San Damián. Desde aquel día veo siempre a buscar. Y los 3 meses veo en busca de mí a decirme, señora Esther, desde que usted me dijo que la fuente era de San Cosme y San Damián, mi mujer fue al médico, le desapareció el cáncer, abrazóse a mí, a darme bicos e abrazos, que lle desapareceu o cáncer. Claro, unha fonte dos santos tiña que hacer algún milagro.
É así, pero a xente así, de estar enferma e viña agua aquí. Sí, los traían abajo a la fuente en el día de la Virgen, no sé si era San Colme y San Damián. Cuando traían, los lavaban y después la ropa la tiraban al mar. Sí, sí. Y los duchaban debajo de esa agua famosa que había ahí. A historia de Virgen del Mar apareceu nas orelludas. En terra. Apareceu ali. E querían levar para Pedornes. E cando querían levar para Pedornes, que se faia pesada, que non quería ir. E despois, dice, entón, vai para a olla. Entón, non pesaba nada. Esa é a historia da Virgen del Mar. E trouxeron-na para a olla, aquí, claro, para Asensio. Unha historia moi bonita. Eu sempre oín que era daqui. Sempre. E despois, entre Pajariños, que fora o alcalde, e máis o alcalde de Baiona, creo que cambiaron o poste que había en baixo un pouco máis para aquí, para o sur, para que quedara para Baiona. Pero eu sempre toda a vida oín que era do Ayuntamento de Oia. En Oia. Tuve toda a vida. Porque iba, cando era o día da Pascua, viñan polas casas, a bendicir as casas. Toda a vida foi o cura daqui a Faro a bendicir o Faro. Nel Calvario murió Cristo, Dios y hombre verdadero, no murió por sus pecados, que murió por los ajenos. Padre mío de mi alma, yo no soy más que un bordero, y a que visita vuestro santo sacramento. En la hostia consagrada, ofrecerle, Madre mía, nada tengo que ir dar, Madre mía, todo es vuestro. La alma tengo emprestada para vuestro santo servicio hasta la fin de mi vida y muerte. Amén, Jesús. Queridísimos vecinos, filireses míos de Loureza y de Burgueira, he tenido la maravillosa oportunidad de deciros lo que siento, que os quiero a morir. Pois era un tío de mamá, que vivía solo. Estuvera en Cuba moitos anos. Entonces saliu para fora e mirou un carneiro moi grande no patín, no curral, ali fora. Coño, por que falaba así medio, así, coño, mira, non falaba así moi claro, non? E colleu o carneiro, marrollo, cunha corda, e marrollo na vija na corte, así a vija, e marrollo polos cornos, e no chan botou hierba. E marchou a chamar por un amigo que tiña ali, era tamén maior. E dicílle, Tino, mira, encontrei un caneiro, porque falaba así. Así grande, ai, dicille o outro non quería, non? Anda dei, vas a encontrar un caneiro, nada, tú non encontraste nada. Encontrei, ven mirar, tiño na corte. O outro foi, chegou ali, estaba o lazo, pero o carneiro non estaba. O carneiro non estaba a lazada feita, a erva ali, e o carneiro. Dicían que era o demo. Antes dicían que andaba o demo. Eu non sei. O home mirou o carneiro. De naide non era, porque ele nada máis que foi ali que estaba a casa do veciño ali ao lado, e viu xe non estaba o carneiro, nin non miraron marchar, nin nada. E estaba a lazada, conforme lle deu, nos cornos, e a erva ali no chan. E o carneiro non estaba. E o outro ríase dele, porque o outro non quería, non? Anda, pois é verdade, non mires a erva, non mires a corda, non mires. E claro, xa non estaba o carneiro. E antes contábanos moitos contos deses do demo. Contábanos moitos contos do demo. E tiñamos moito medo, de pequenos tiñamos moito medo, asustábanos. E o demo por aquí, o demo por ali, e mirábase tanto o demo. E bueno, hombre, o que che contaban era deses contos, de asustar a xente. Iban ás fiadas, e que facían os chavales? Collían unha calabaza desas, unha cabaza, cortábana,
Facían os ollos, facían o nariz, e puñan onde había unha cruz e unha vela dentro. Má, chegaba ali, chegaba un que viña para arriba, que viña da fiada, e chega ali, mira aquilo, estaba nunha cruz, e empeza a rezar, o outro empeza a rezar, Padre nuestro que estás en el cielo, santificado. E foron os amigos que lle puxeran ali para asustar, era así, todo así. E ibas a un muiño de noite e iban a asustar, iban a asustar. Unha vez a papá, pero iso foi verdad, pero non é que foran a asustar, naide. Un día papá non día medo ningún. E foi un muiño de noite ás 3 da mañán, iba a calquera hora. E había que estaba o río pola parte da cá e ibas pola parte da lá, baixabas por un carreiro. E sacou a fariña e saliu para fora e non o deixaron pasar. Dixo unha festa, e a cantar e non o deixaron pasar. Tuvo que tirarse ao río, levoulle o folle da fariña ao río, porque había moita agua, non o levou a él porque arroz que había unhas pedras e non pudo pasar. Di que lle fixeron un lío aí no medio do camiño e non pudo pasar. Tuvo que tirarse ao río. Sí, pero aquilo pasou, aquilo... A ver, non iba ele a vir cun conto deses, nin era naide do pueblo, naide. Non era naide. E había cousas así, sabes? Antes había cousas así. Había contos deses. E unha vez, como nos asustaban, fomos a andar pola carretera, no Porto, abaixo. E o meu irmán máis pequeno, éramos pequenos todos, e veo un coche. E foi o meu irmán e tiroulle un carozo aos cristales. Ai, Dios mío, baixan uns homes, cada un fuxiu por onde pudo, e dicían eles, que me has tirado unha piedra, dicía o meu irmán, foi un caruezo. Ele fala ben en castellano tamén, foi un caruezo, que é un caruezo, foi unha piedra, mira. Así pasábamos, mil cousas, mil cousas que pasábamos así. E a asustarnos, moi madre. Ibas ao mellor a leña. Unha vez fomos á leña, pero éramos ao menos 15 rapaces. Outros maiores que nós, máis grandes, que eu tamén iba o meu irmán máis grande. Miramos un home no curro, botamos a escapar todos, a chorar, pero xa eran grandes con toda, a chorar hasta aí ao pueblo, onde miraban as casas. Era que había un medo terrible había. Estábamos rapaces todos asustados, correu dos xuntos. Todo, sí, todo. E despois moito do demo, moito. Diso falaban moito a xente. Dice que aparecía. Sí. Día di que iba estaba un a rejar de noite, porque esta mesa rejaba de noite. E alá lle dicen, estás a rejar? Sí. E ti onde vas? Vou a festa. E saliu para mirar e non había naide no camiño. Non había naide. Só sentiu a voz, pero non mirou a naide. Eu vou a festa. E había cousas así, desas así. O que era xente ignorante. E ás veces crías todo. Porque a vez, unha vez que foi un a unha veiga de millo a facer as súas necesidades, a baixar os pantalóns, e cando se levantou, agarrou un milleiro co cinto. Amarrou o cinto, pero tiña un milleiro aí agarrado. Sóltame, cabrón, sóltame. Era un milleiro que tiña agarrado, e despois se viña a dicir que o agarraran. Non lle agarraron naide, foi ele que amarrou co cinto o milleiro. Sóltame. E así, cousas así. Deses contos había moitos, pero... Acórdame que dicía que para que se quentaran os pés tiñamos que estar así tapadas, como estaba eu agora, e respirar para baixo
e ter para fora o outro respiro. É que se cantaban os pés con iso, sabes? Ese desgraciado dese home. Eu non quero nin que pensalo. Había aquí un que era moi chistoso e nunca se ría porque todos os homes lle tiñan, todos os rapaces lle tiñan medo. Cantábamos sempre descalzas e había unha señora ali no pueblo, porque nós vivíamos na carretera e subíamos arriba ao pueblo que era a escola. E nos íbamos descalzos en días de frío. E dicíanos aquela señora, por que non pois uns... Ele dicía, por que non pois uns chafalliños vellos nos pés? E dicíamos, nós, como íamos a por chafalliños vellos? Se non gastamos novos, non podemos ter vello. Claro. Era así a vida de antes. E non había paraguas, ou se os había, non se podían comprar. Un saco mellor de carapucho, como a fer agora... Como agora se gastan deses chubasqueros, nós faíamos un saco, un carapucho, poñámoslo pola cabeza. Un día era unha bella e dicía ela, aunque tengo el pelo blanco y sin dientes en la boca, soy la reina Victoria del barrio de la Barrosa. Sí. ¿Qué? Sí, ahora dijo yo, aunque tengo el pelo blanco y sin dientes en la boca, soy la reina Clementina del barrio de la Cabreriza. Ahora sí. A nena Carmela hoxe peitea canas, adoita mirar coa fiestra pechada. A nena Carmela ten sabedoría, non aprendeu na escola, ensinou na vida. A nena Carmela non entende os números nin as escrituras. Guíase tan só polo mar, o sol e a lúa. Garda con chave, tempos pasados de fame, de frío, de fame, de medo no corpo metido. Só deixa sair do seu corazón un recordo ben feitiño, cando os mozos a miraban camiñando ao tumbuiño. Con ledicia pecha os ollos e se lle escapa un sorriso. Recorda como roubaron o seu primeiro bico. A nena Carmela se durme e soña cos días vividos, fermosos aqueles veráns troulando na eira do trigo. Fermosos aqueles veráns troulando na eira do trigo.